alegría tamén que nos produce ter aquí a xente da Colexiata do Sar que nos traen unha peza da Idade Media. É unha muñeira que poderán gozar dela nun espectáculo que van ter lugar en decembro. A ver se podemos ver o cartel aí do anuncio do espectáculo que se vai estrear, Cantares Acordados, no Auditorio de Galicia de Santiago o 9 de decembro, e do que poderán gozar de pezas como esta que imos ver, Colexiata do Sar con Muñeira de San Brais.